A Xunta impulsou un programa de atención sociofamiliar en colaboración coa Asociación por el Este Aurense, que procura axudar as familias na atención das persoas con espectro autista. O director xeral de persoas con discapacidade, Fernando González Abeijón, acompañado do delegado territorial da Xunta en Ourense Gabriel Alén, visitou hoxe as instalacións desta entidade unha entidade que fai algo moi importante, que traballa con familias, con xente que te entea e tamén coas familias. Para Asunto de Galicia é un placer colaborar con eles e así vimos facendo moitos moi, moi anos. Non? E mostra disto e o convenio que vimos de asinar estes días, un convenio que ten un importe de 15.000 euros para que podes ir traballando coas terapias que van. Eh, queríamos enseñarle un pouco a nosa labor coas familias eh, de por el este ourense e eh, as nosas ideas cara a un futuro da, da asociación. O apoio especializado e profesional desta asociación resulta fundamental para ofrecer unha mellor atención ás persoas con espectro autista e ás súas familias. Esta iniciativa conta cun investimento por parte do Goberno galego de 15.000 euros.